A aldea de Nadal máis pequena do mundo, saben onde está? En Galicia, no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía. Son casas invisibles a primeira ollada porque só podemos velas cun microscopio. A aldea de Nadal máis pequena do mundo está aquí exposta nesta Asociación Cultural e Veciñal de Breogán, un pequeno barrio de Vilagarcía. Bueno, un vecindario, un barrio pequeniño, entón non temos presuposto para pensar ao grande, pensar en árbores xigantes ou pensar en moitísimas luces. Entón, bueno, pois ocorreusenos facer todo o contrario. Esta aldea creouse neste laboratorio de Holanda, da man de Adrián e Elisabeta. Só é visible a través dun microscopio e nesta construción, do tamaño dunha célula, atopamos varias casiñas en torno a unha árbore de Nadal. Comezou xa co ano pasado que fixemos a árbore de Nadal máis pequena do mundo. Este ano quixemos reinventarnos, non só facela máis pequena, sino que añadir outras cousas en riba desto, que son unhas pequenas casiñas que están ao redor, mantendo a árbore original no medio. Para iso necesitaron fotóns de luz e resina líquida para darlle forma, pero no seu día a día, con esta tecnoloxía, fan mediciña rexenerativa. Por exemplo, se pensamos nas arterias moi pequeniñas capilares do noso corpo humano, esas teñen a veces os tamaños tan pequenos como da aldea, e para poder replicar eso utilizamos a polimerización de dous fotóns para estudar enfermidades. E así dende a ciencia insisten na idea de que facer as cousas máis grandes non é sinónimo de facelas mellor. De feito, nesta microaldea tapuxeron o símbolo da paz en riba da árbore e mesmo unha pomba pousada nun tellado. Creemos que é unha mensaxe bonita, non? Dende o barrio, para nós somos o mellor barrio do mundo, non? Pois a mellor mensaxe que podemos aportar ao mundo é a da paz neste ano.